Confía na Roca leva preto de 15 anos enrolado no folk galego. 4 discos avalan a súa carreira. Agora o grupo presenta novo traballo, Vente Vindo, un disco que pretende romper coa imaxe típica da música tradicional. Vente Vindo é un pouco unha chamadiña a xente que non nos coñece, a xente de outros estilos, que moitas veces funciona con moitos prexuicios. E nós estamos englobados dentro do folk, pero nunca acabamos de sentirnos cómodos con unha etiqueta concreta. Creo que en FIA conflúen músicas, conflúen estilos e ideas, e que calquera persona que goste da música pois pode entrar, Confía na Roca. Este quinto álbum chega despois de varios cambios na formación. En total son 7 músicos que agora nos traen o seu disco máis cantor. 14 temas, dos cales 10 contan coa voz de Sonia Lebedinsky e 4 son instrumentais. No noso concerto vai haber un pouquiño de todo, non? Hai música, hai baile e sobre todo hai un discurso moi propio que ten o grupo, non? De amosar o mundo a nosa música, de que, como decía Xose, non pretender etiquetarnos, sino enseñarlle a xente que nos veña a ver o concerto. Isto é o que facemos, este é o noso traballo, este é a nosa ilusión, aí a tedes para que disfrutedes. O disco xa no mercado agora traballan na súa xira de presentación, unha viaxe que percorrerá media Galicia e varios festivais no estranxeiro. Toda unha chamada para aqueles que queiran ir indo Confía na Roca.